Xuntanza entre o BNG e a Confraría de Carril para analizar a situación da ría da Arousa logo das intensas chuvias. Coa crise de mortaldade poñendo contra as cordas o sector, os nacionalistas reclaman a Xunta actuar en dous planos, no inmediato e a longo prazo. O máis urxente, medidas económicas de apoio ás confrarías e traballadores. Eles non queren vivir das axudas, non queren cese de actividade, o que queren é vivir do seu traballo, non? Que haxa produto en cantidad suficiente, nas condicións suficientes para poder vivir do seu traballo. Pero é evidente que a día de hoxe eso non é posible. E a longo prazo, medidas de carácter estructural. O primeiro, estudos para analizar as causas da perda de productividade das rías galegas. Din que hai que cuantificar canto e como afectan o cambio climático e a contaminación aos recursos marisqueiros. Hai unhas condicións medioambientais, pois de cambio climático, co que evidentemente tampouco nin é responsable, pero si é responsable a Xunta de Galiza de non ter actuado, non ter feito os estudos de en que afecta a contaminación. Cal é a situación en que siga habendo na ría 54 puntos de vertidos contaminantes. Reclama unha vez máis un protocolo pro baleirado dos encoros para evitar a perda drástica de salinidade, tamén unha aposta polas sementeiras públicas ou público-privadas. Temos a capacidade para ter esa produción e que se pode facer desde a Xunta ou en combinación e que ese prezo desa cría sexa moito máis baixo e non ter que depender, entre outras cousas, do que veña de fora. Dende a Confraría de Carril, lembrando a súa singularidade ao contar co 98% dos parques de cultivo de España, din que non queren axudas, pero sí que as administracións públicas se entendan e tomen medidas. Necesitamos que tenan a man as administracións, falar con nós e dialogar e tomar medidas que podan paliar un pouco as catástrofes naturais, que está claro que non hai quen as poida parar, pero sí que se poden tomar medidas preventivas, como un canal que desapareceu fai 20 anos no río, como vertidos que veñen río abaixo, que o que dixo antes Monse, que hai 54 vertidos incontrolables e non se toman medidas. O patrón apunta que no Carril hai parques cunha afectación que rolda o 20%, pero que noutras zonas a mortaldade acadou o 100%. Do camiño do carro para arriba está morto o 100%, o sea, aí non quedou nin un cangrexo vivo. Estuvo casi 20 días a salinidade a cero, co cual ningún animal do medio mariño aguanta esa situación. Explica que os parquistas están xa a traballar na recuperación dos viveiros co problema agora de falta de semente para abastecer toda a demanda.